Co fin da pandemia, agárdase que este sexa un verán de moito movimento de turistas. E sempre que se fala de turismo, Sanxenxo é unha das vilas máis importantes. Preocupados ante a previsión dun ano récord de visitantes, as forzas de seguridade da vila, o Concello e a subdelegación do Goberno realizaron unha xunta local de seguridade para establecer as medidas a tomar de cara ao verán. Estamos, oye, convencidos de que va a ser un verano muy fuerte, no solamente en Sanxenxo, en muchos lugares de España, pero particularmente en Sanxenxo. Y por lo tanto, yo le he pedido a la subdelegada de que, bueno, que tenga en cuenta a la hora de prevenir toda la seguridad ciudadana en Sanxenxo para que refuerce todo lo máximo que pueda. A petición foi recollida pola subdelegada do Goberno, que xa informou de que o cuartel da Garda Civil da vila incrementarase este verán con máis de 14 axentes. Quiero decirles que la Guardia Civil va a incrementar de una manera muy considerable sus efectivos durante los meses de julio y agosto, muy por encima de los refuerzos que se han producido en años anteriores. Esa presencia y ese refuerzo de la Guardia Civil en Sanxenxo es en previsión de un verano, como ha dicho el alcalde, que se aventura, ¿verdad?, que va a ser muy intenso. Dende o Concello tamén incrementarán o persoal da Policía Local con 35 auxiliares. 30, 35 estamos mirando con la academia ahora mismo, ¿no? Y vamos a reforzar también con policías que vengan de otros ayuntamientos, como ya hicimos en veces pasadas, y también estamos trabajando en un tema para que los policías que tenemos en plantilla puedan hacer refuerzos y trabajar algunos días también, aunque estén libres. Ademais, as forzas de seguridade tamén contarán co apoio da Garda Nacional Republicana Portuguesa, especialmente naqueles tramos nos que transcorre o Camiño de Santiago. Quiero también informarles que de nuevo Sanxenxo va a contar con la presencia permanente de la Guardia Nacional Republicana, que va a patrullar conjuntamente con la Guardia Civil para dar servicio y seguridad a los muchos ciudadanos y ciudadanas de Portugal que pasan su verano tradicionalmente en Sanxenxo. Dende as administracións matizan que grazas a este traballo conxunto Sanxenxo é un lugar seguro e que, a pesar do gran incremento de poboación que sofre, os incidentes na vila son moi escasos.